Boa xente, hoxe é un día especial Cociñando Conciencia, véspera do día da patria, da matria galega, da nosa nazón, da nosa Galiza. Agardemos que poidades festexar este día festivo, disfrutar da nosa cultura, da nosa lingua, da nosa tradición, de todas as cousas boas que hai na nosa patria, na nosa matria, que, como ben sabedes, dende hai un tempo, pois tamén nos serve para homenaxear neste día especial para nós, dende o punto de vista máis individual, porque fai este ano o 8º aniversario que faleceu meu avó, Don Antonio, español máis brasileiro que você podía atopar na Galiza, con o seu sotaque maravilloso, alén dos 25 anos que morou na España, principal impulsor pois de que eu estea aquí diante dunha cámara, aínda que isto xurdilla xa cando el non estaba comigo, porque foi el o que de algún xeito animou a que eu me puxera a escrever nese blog, aínda que sexa castelán, bueno, por moitas razóns, bon, non entrar aquí na cuestión, e que infelizmente pois ao cabo do ano de eu comezar el deixoume, pero mantiven eu esa promesa, non, esa herdanza de tratar de mellorar o meu portugués, de ouvir moita xente, porque era como telo de novo preto de min, ouvir esa xente con esa fala tan característica, ese sotaque tan característico, maravilloso, do brasileiro, especialmente da región paulista, da región santista. Xa vistes que fixemos este, acho que é o cuarto vídeo, un repaso de se reintegrando as palabras do portugués brasileiro na cociña, que comezou o seu Ricardo Carballo Calero, principal autor e defensor dese reintegracionismo entre o galego e mailo portugués, tanto o portugués europeo do Portugal como o portugués do Brasil, así como o portugués, que se fala noutros países alén da lusofonía. E como podedes estar a olhar aquí, pois voltamos aquí co libro vermello que trouxo Mami Lois, con todos esses cardápios, con todas esas receitas, dende ao café da mañá, pasando polo almoço, o lanche, máis o xantar, e despois a cea, non que hai moitas palabras para aprender, no que xa falamos dos acentos que tiñan as palabras, e das cousas das que non só, pois me queda o tema de lembrar e intentar manter ese sotaque, ese ouvido acostumado a esos sotaques do portugués brasileiro por parte do meu avó, senón tamén aprender pois ese léxico, das piores competencias que tiño o portugués, esa gramática, ese xeito de acentuar as palabras a través deste libro, que está dirixido fundamentalmente para esta a nosa cociña e todo o tema das receitas. Tamén, obviamente, como todos os anos, pois tamén deixar un forte agarimo, unha forte lembranza e recordo para todas as vítimas do accidente de Angrois, que este ano pois nós facemos un 8º aniversario da perda do noso avó, eles están facendo un 9º aniversario da perda dos seus familiares, das súas amizades, da xente que tanto querían, que infelizmente pois perdeu a súa vida nese accidente, que agardemos que pois non cheguemos a ese 10º aniversario, que poidamos na televisión pública, na TVG, poder visionar este documental, deixo-vos aquí o nome, no que se relata como foi o proceso de investigación deste accidente, as vítimas que sobreviviron, os familiares, pois aínda demanda que saian á luz pois a verdadeira verdade, nunca mellor dito, que houve detrás das causas que originaron, que levaron a que acontecera tal desgraza neste día. Xa sabedes que nesta canle este día é feliz no ponto de celebración para todo o mundo, mas para nós pois é un día difícil, é un mes difícil, é unha coisa difícil na que tentamos pois aproveitar para aproximar esa parte reintegracionista que temos, no sentido de que somos xente da Galiza, que ten esa mestura coa parte do portugués do Brasil, que mesturou, que fixo aí ese maravilloso mix
esa maravillosa mestura e que dou lugar a pues, que eu adquirira esa dobre cultura, tanto a galega como a parte portuguesa, do, neste caso do Brasil, que ten alguma diferencia co portugués do Portugal. Se son sincera, a verdade é que este vídeo custoume moito, non só polo acontecemento, pola situación e porque se publique nun día tan especial para min, senón porque cada vez está sendo máis difícil xuntar novos termos, novas palabras, ata mesmo algunhas expresións que sexan de interese para esta canle ou para este canal relacionadas coa cociña e coa alimentación, para vos tamén, sen irnos a que isto sexa pois unha aula de aprender portugués brasileiro, de falar expresóns ou de falar certas palabras en portugués brasileiro, non? Entón, pode ser este último vídeo, pode ser que con el me despese de todos vosés, pode, non o sei. Se as cousas da vida o permite, se así xurde, pois van aparecendo novas cousas, ao mellor hai un quinto vídeo, non o sei, acho bastante improbable, bastante pouco fácil ou sinxelo de que aconteza, mas nunca se sabe na vida, nunca pensei chegar a un cuarto vídeo e aquí me tedes. Así que, bon, xente, imos comezar. Este vídeo non hai introdución, vídeo directo, para que fagamos así un pouco de diferenza respecto ao resto dos vídeos. Quería vos falar así de algunhas cousas que achei pois engraçadas, non? Curiosas, interesantes a comentar. A primeira delas, que sabedes que teño por aí un short que fala ao respeito disto. Este é un pepino holandés. E si, eu emprego a palabra pepino, porque no Brasil non existe a palabra cogombro. Se falábamos no portugués ou no galego normativo da RAC, isto sería un cogombro holandés ou de tipo holandés. Pero no Brasil, acho que ninguén vos entende se falades de cogombro. O mesmo, xa sabemos, a multiculturalidade do Brasil, que ten que algunhas palabras non sexan tan parecidas ao portugués, senón que collan, pois, como, non, do castelán, do inglés, de outros idiomas, xa sabedes, xente, né? Noutros vídeos xa falamos do asunto. Despois, temos este caso que a mí chama especialmente a atención, que porque dela, isto en castelán sería a remolacha, no portugués sempre se falará de beterraba. Chama a atención porque calquera cousa que tomedes con aroma ou sabor a morango ou a morodo, que sería a palabra que se emprega no portugués, procede do colorante, que en portugués é corante, da beterraba, que curiosamente chamase betalaína. Supoño que utilizaron o termo de beterraba porque é máis próximo ao nome da especie de onde ven a remolacha, ou a beterraba, e dai pois xurde pois esa semellanza de chamar beterraba e que o corante sexa betalaína. Non sei, a min, canto menos, pareceu-me curioso, por iso sempre falamos dela como beterraba maravillosa, así que está xa tan cociñada, cocida, en ensalada con unha pinguiña de o seu bo aceite e un poquinho de vinagre. A mí non, eu non gasto con sal, mas tamén podedes engadir sal. Maravillosa, ben ben rica, e xente que tamén pon maionese e gostan moitísimo dela, ben moi recomendada. Ben, outra cousa que quería comentarvos respecto do portugués e máis do galego, que me acho que é curioso. Sei que isto non é un, vou non dicir en galego, despois vou non dicir en portugués, isto non é un pexego como tal, isto é, en todo caso, un pexego do Paraguai ou un paraguaio. Mas queria dicirvos que no portugués tedes que ter en conta que non se di pexego, dice pésego, que acho que ata o acento é un circunflexo no primeiro E, con dúas S's, pésego. Neste caso sería un pésego do Paraguai. Non sei se no Brasil se chama así, porque a verdade non sei. Os pésegos que teño, os pésegos, o que a icona que representa, o que já chama no Brasil a bunda das mulleres e dos homens tamén, e deixo-vos aí para que pesquisedes que é bunda, porque pode ser un pouco un palabrón, de según o contexto, e tamén sabedes que é palabrón, né? Palabrón é coisa que non se debe dizer, xente, que é coisa de xente que fala coa boca moito suxa.
Bon, xente, pois non os teño aquí, teños na xeladeira e é como facer unha remexida moi grande para sacalo e teño este máis a man, só que me serve perfectamente para que entendades, non? Pexego en galego, pésego en portugués, do Paraguai, para que entendamos, né? Outra cousa que tamén me ouvistes falar en algúns vídeos, deixo-vos aquí en riba, cando falamos no caso do Samaín, este tipo de cabaza en galego, abóbora en portugués, que ten a versión pequeniña, que é moi semellante ao pepino en formato, en cor, que sería a abobriña, que é o noso cabaciño. Que xa sabedes que esta abóbora ou cabaza pois se emprega para facer calquer creme, calquer sopa, calquer cousa na que queiras aportar pois un sabor máis doce, e a abobriña pódese facer pois que se en espagueti, nunha ensalada, que se a prancha, é dicir, o famoso pisto, non? Na España, que se emprega o noso cabaciño ou que nós chamamos abobriña, que non teño porque xa o consumimos, porque consumimos moitísima abobriña nesta casa. Ben, logo, que máis cousas teño? Unha cousa que me fai especialmente me fai especialmente ilusión, estou de verdade que é moi, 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 moi agradecida ao noso proveedor destas cousas, porque eu nunca comera isto. Hai outra hortaliza que se emprega en moitos países lusófono, que nós chamamos quiabo, só que aquí se chama na España ocra, que o tedes en calquer lugar, porque aquí plantouse igual que o kiwi e deu moitísimo, que parece como a un pemento do couto, só que por dentro ten unhas sementes, se o deixas na auga, cría unha baba e resulta como moi como ten un mucílago moi moi espeso que serve pois para facer ese tipo de pratos onde que se busca un espesante natural. Pesquisade, buscade quiabo con que pois aí atoparedes as diferentes receitas con este tipo de hortaliza. E outra que é típica do Brasil, acho que é só do Brasil, non hai noutros lugares, é esta, que vos amamos, que diredes, outro pemento, non, este non é un pemento, este é, o que pasou é que a xente que o colleitou no bastante pequeniño, bastante isto se medra, case é como un tomate pera, por dentro, se o abríramos, non volvo a abrir, porque teño xa feitos, son como se fora un quiabo tamén, está cheo de sementiñas, é moi rico, só que teño que avisar que xente que non goste de chocolate puro, 99 tanto por cento, ou xente que non goste da quinina na tónica, por favor, non comades o xiló, porque o xiló é moi amargo, pero é ese tipo de amargo do que a xente non disgusta. Será porque eu xa gosto das cousas amargas, xa estou acostumada e son insensible á proba do PTC, tamén tedes un vídeo por aí, deixo vos lembranciña, e non teño problemas, non é que disfrutara del un montón, mas teño que recoñecer que é gostoso, que é agradable de comer, e que a miña avoa sempre me dicía, você parece que anda amargada como un xiló, e eu non entendía o porqué da súa sentenza, o porqué da súa frase, agora sí que comezo a entendelo, porque o comino é, por certo, ela gosta moitísimo deles e foi para nós unha verdadeira ilusión poder chegar a eles e que puidera comer un pedaciño deles e lembrar, olla, con 94 anos, chegar a lembrar ese amargor que tanto ela gostaba e ese sentimentos, non? Que fai que cando a xente pois xa perdeu un pouco da súa capacidade cognitiva, pois toquen esas fibras, non, nervosas, e xente recorde, pois iso, faime moitísima ilusión e agradecer moitísimo ao noso proveedor destas cousas do Brasil por darmos e por ofrecernos, non? Despois, que máis, xente? Outro produto tamén típico do Brasil, se eu son fan, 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 isto é unha delicia, olha, xente, ah, estou perdendo aí materia. Isto é carísimo, pero é
Non podo falar. Non podo falar. Gostosísimo, porque queda. Isto non se pode comer e falar. Porque é como un polvorón, só que con o gostiño do cacahuete ou do amendoín. Desculpadme, mas teño que acabalo. Porque isto é empezar e non parar. Porque ten sabor dociño, pero á vez tamén ten un certo gostiño salgado dese amendoín, dese cacahuete torradiño. Torradiño é salgado. Os dociños, o quindín, eu que sei, eu, xente, tantos doces que hai no Brasil, o que eu, de verdade, que comecei, non gustando moito, parecía que non, pero logo, unha vez que você comeza, xa é un non parar, este é un veleno puro na súa sangue, e, menos mal que non son alérxica ao amendoín, que é a, ai, desculpade, que la puño ao revés, vedes aí, a pasón, vedes aí, é unha masinha feita con o amendoín, con o cacahuete, que non me sale porque me está dando auga na boca. Que quere dicir esa auga na boca? Que estou querendo darlle outra mordida a esta pasoca, esta pasoquiña, e comela outra vez de novo, só que non podería falar porque é tan tan macio, tan tan moliño, tan saboroso. Isto ten moitísimas calorías, como o brigadeiro. Nosa, nosa, así você me mata, que diría a canción. Mas isto é unha delicia. Vou igual, porque que está agua na boca, teño que parar. Aunque se xa disfrutaron un pouquinho, xente. Se podedes mercalo, por favor, mercadio, porque isto é unha verdadeira delicia. Que máis? Cosas do Brasil importantísimas. Se tedes a oportunidade de ir ao Brasil, por favor, que nunca vos poñan un prato de feixoada sen a súa boa farofa. Farofa, versión brasileira das migas de Castilla-La Mancha, na España. E con que se fan? Pois con a nosa querida mandioca, a yuca que atoparedes en moitos supermercados. Ese tubérculo longo que sabemos que non podemos comer cru porque nos pode chegar a matar. Entón, como se fai a farofa? Pois con a fariña de mandioca torrada. Torrada por qué? Por iso, porque non se pode comer a fariña directamente, como é o caso do trigo, directamente do muiño que moe a mandioca. É necesario procesala para evitar chegar a que pois nos produza a morte polos compostos que ten, próximos, por non decir os compostos cianúricos que contén a mandioca ou a yuca. Logo lembrade que isto mamilois sabe diferenciar cando vai no supermercado, que hai a mandioca ou yuca, logo hai o aipim, que é parecido pero non é o mesmo, a mandioquiña, que ela está pesquisando. Se alguén, por favor, ve este vídeo brasileiro que reside na Galiza, você atopou un lugar onde mercar a mandioquiña, por favor, deixe nos comentarios onde atopou, porque a mamilois quer mercar mandioquiña, volver a comer a mandioquiña. Se conseguimos o xiló, pelo amor de Deus, consigamos tamén a mandioquiña, que xa pedín ao noso proveedor, mas non me pode dar ese tipo de material. Só cousas como isto, que é esencial para facer esa farofa, esa coisa deliciosa que, cos meus respeitos, moito mellor que as migas que vos poidan dar na Castilla-La Mancha. Sempre lembrade, torrada. Isto é unha maravilla, pero tamén unha cantidade de calorías tremenda. En fin, brasileiros, que non digan, que digan o que fan para con tanta calor e con tanta caloría que consomen con doces e con salgado, chegar a non ser persoas con unha súa boa gordura. E outra cousa que vos quería falar, típico tamén do Brasil, un acho que é máis coñecido para vos que outro, isto chamanlle polvillo. Así chamanlle polvillo, en un pó, porque non sei por qué, témolo aí, podo volo asegurar, e chaman polvillo. Hai dous polvillos cándidos no Brasil. Se queredes facer o que de seguro todos coñeceredes, como pan de queixo, esa receita salgada tan maravillosa, eses panciños ou eses boliños de pan recheados con ese cantidad de queixo que você abre, food porn total, e sae ese queixo derretido que engoste, eu non son do que máis gosto,
Pues é preciso que você empregue para a súa elaboración, entre outras cousas, ademais do queixo ralado, polvillo doce. Que é o polvillo doce? Pois desa fariña extraese da mandioca, a fariña da mandioca, lembrade, extraese o seu bo amido, igual que se fai no caso da fariña do maízo, esa fariña moito máis fina, máis que vos dou as costas, e logo, isto xa un pouco máis propio do Brasil, que está a versión aceda ou a versión agria do polvillo, que sirve para elaborar pois esta cousa que vedes aí, que todo brasileiro coñece co nome de biscoitos, que para dicirvos a verdade, que viría a ser como na España, pois como se fora un niño máis crocantes cos os aspitos, o nome comercial que comen os nenos, pois moi semellante, por non dicir igual, só que máis non tan longos, non tan compridos, senón moito máis pequeniños. E logo, tamén do Brasil, que é moi curioso, é máis específico de algunhas receitas, non para cuscús, para quibes, é dicir, non é o máis habitual, pero que o teño para amosarvos porque é a razón pola cual eu non emprego o termo de flocos de millo para falar das pipocas. Para min as pipocas son pipocas. Por que? Porque como podedes estar a olhar aí, vedes o que pon? Fariña de millo flocada. Que ven sendo unha fariña de millo que está non tan pasada polo muiño, non tan destramada, senón que é un poquinho máis engrosada, é dicir, viría a ser como unha sémola no caso do trigo, que sempre é que para facer só as pastas e a fariña de trigo facer os pans, pois no caso do Brasil, a fariña de trigo flocada ou en flocón, en flocos ou en flocón, serve para facer algún tipo de receita, é moito máis fininha e calquera fariña de maínzo que merquedes a marca pan, veredes que é moito máis fininha que estes flocos. Por iso, ainda hai flocos máis grandes. Eu, para min, isto é a fariña flocada e as pipocas non poden ser flocos de millo porque para min os flocos de millo son estes. Nin tampouco os que se comen no café da mañán ou no almorzo que diríamos os galegos, non? E logo, en unha homenaxe especial aos santos, xa sei que non é o panciño que eles chaman como tal, porque o panciño deles é como o panciño do cachorro quente, máis alongadiño, máis ben pode ser unha boa ilustración do que son as medias que poderedes atopar en Santos. Se alguna vez viaxades a Santos, por favor, vos lo pido, vos lo peso, por favor, que non esquezades de pedir as medias en calquer padería de Santos porque unha coisa é especial, é propia, é digna, é auténtica dos Santos. En ningún outro lugar do país atoparedes se falades de ah, eu quero un pouco de presunto dentro dunha media. Só en Santos entenderán o que estás a falar deste pan tan fofiño. Eu emprego a palavra fofiño para falar de macio, de moliño. Vocês xa me entenderam porque eu xa falei moitas veces. Que se emprega fundamentalmente nos nosos casos para ese cachorro quente, para no Brasil tamén para facer sanduíches ou lanches con esas salsichas, esas linguizas, en fin, esas cousas tan maravillosas que tamén vos recomendo que pesquisedes porque, oi, a xente, eu tiño unha gana de chegar ali ao San Paulo e probar esos sanduíches tan cheos de tanta cousa que, a verdade, outra vez, non sei se vou dar rematado. Bom, xente, e xa unhas cousiñas así que tamén me pareceron engraçadas, curiosas, son, por exemplo, pois imaginade, non, que estades comendo unha manga, xa sabemos que a manga é o mango, tiñamos aquela diferencia que dicía meu avó, está cheo de fibra, estades comendo nun rodicio, unha boa picaña ou un lagarto, un corte destes de carne que se fa no Brasil, en calquera azougue, e estádelo preparando, pois quedamos uns restos nos dentes, non? Isto, ollades aí, é un pauciño de madeira que se emprega pois, para sacar
non é o máis higiénico, non é o máis adecuado, pero poñendo un poquinho a man diante, pois sacamos eses restiños de comida que nos quedan entre os dentes. Pois que saibades que se tedes que pedir un no Brasil, isto ali chamase escarba dentes. Ten o seu sentido, non? Porque ti estás aí escarbando, facendo aí como unha como dicilo, como un traballo de mina, de tratar de quitar todos eses paluegos, eses restos de comida e non aparecer con eles nos dentes, que moi bonito tampouco é, moi fermoso non é, pero tampouco queda moi adecuado, nen moi higiénico, nen moi tal, ata o ponto de que é o típico non dos señores maiores que teñen entre os beizos chuchando nel ata que sabe Deus cando, pois tampouco... en fin, cousas que acontecen na España, non? Logo, outra cousa que me vistes no vídeo anterior, cando falei do flan, eu falei do flan no Brasil, non se emprega o termo de flan, empregas o termo de pudín, sexa con leite condensado ou sen el, e xa vistes que fixemos neste tipo de forma ou neste tipo de asadeira que deixa un buraco no medio, non? O flan queda con ese buraco no medio. Ben, pois, agora non podo ensinarvos a forma que temos especial para os biscoitos, mas ven sendo o mesmo, non vedes? Ten aí unha forma redonda, xeralmente son redondas, e teñen pois, no medio un saínte que fai que estas formiñas sexan formas de buraco no medio para facer bolos de buraco no medio, ou no medio, que dirían eles. E xa para rematar, xente, vou tapar aquí as miñas pasocas para non tentar a tentazón. Falamos outra cosa que a min tamén pareceu engraçado, pareceu moi curioso, coisas do tema do multiculturalismo do Brasil, que cando você ten algún pantalón, alguna saia ou unha mala, xa sabemos que a mala é a maleta coa que você viaxa, ten unha cremallera, non? Para fechar e para abrir. Ben, pois no Brasil acho que o termo cremallera como tal non existe. Mami Lois algo me falou que o bondiño que sube no morro, que un sobe e outro baixa, un sobe e outro descende, pois é o tren de cremallera, non? Xa vos digo, no Brasil cremallera como tal, para referirse a eso de oia, cuidado con vosé que ten a petrina aberta, non? Suba o zipe, xente, o zipe, suba o zipe, nunca a cremallera, que ven sendo, pois, como esta marca comercial, que a mí tamén me sentou curioso e engraçado, marca comercial de bolsas que é zipe. Por que? Porque se vos dades conta, eu teño aquí aberto, o mecanismo é como o carrete do zipe ou da cremallera, fecho, abro, e taíta. Ata aí está o conto, xente. Cando ides lavar calquer tipo de alimento, calquer tipo de alface, leituga ou calquer cousa que recollades a leira, un galego diría, colleme aí o balde, non? Que vou enxelo d'auga para lavar o que sexa. Ben, pois nós, para nós, isto non é un balde, isto é unha bacía. Acho que é con V, que se escribe con V. Pásame a bacía para ir lavar, pois, a froita ou a verdura, ou o que sexa, para ir lavar a couve, ou para ir lavar o que sexa, a bacía, ta xente. Non o balde é outra coisa. É pouco máis, porque a verdade é que de agora mesmo, mirade que xa levo uns días intentando pois apontar, xa sabedes, coa caneta, no caderno, coisas para falar neste vídeo, non achaba coisas para aumentar, para seguir ampliando o coñecemento deste, reintegrando as palabras do portugués brasileiro na cociña, que se referiren a iso, a cociña, além do que xa falei anteriormente, que foi un pouco engadido extra, e que de verdade peço vos a todos vosés que pesquisedes, porque a nosa gastronomía é maravillosa,
máis a gastronomía do Portugal, a francesiña, os pastéis de nata, o bacallao, calquera cousa que vocês poidan topar no Portugal, máis no Brasil, a variedade de doces, xa podedes ver aí, a paçoquinha, que con ela se fai o casuxiño, os bicos de... Os beixiños de coco, desculpade, os ollos de sogra, a maravilla entre as maravillas que son os brigadeiros que non puiden preparar para vocês, porque iso é unha bomba de reloxería calórica, mas unha verdadeira delicia, por iso fulano falaba de nosa, así você me mata, por iso. Os salgados, que sei, o quindim que é doce, o salgado, a coxinha, que coisa maravillosa, a empadinha, que seria o xente, ten unha variedade enorme, os cachorros quentes, os sanduíches, xa vos digo, isto é unha loucura que hai aí, de variedade, de aprendimento, xa non falo do rodicio que podes comer aí, os cortes que podes aprender no azougue, moito máis variados con nomes, xa vedes aí, que se lagarto, que se picaña, que se alcatra, eu que sei, calquer coisa que poida aprender que non temos no noso galego, que é unha mágoa que non poidamos ir cun menino, cun rapaz a un tipo deste sitio e ensinar este tipo de cousas que é cultura tamén, que é lingua, é coñecemento, non sei, xente, a min o Brasil neso deixame abraiada por toda a gran variedade, especialmente eses neoloxismos que foi incorporando de outros idiomas, como mesturou, como incorporou ese zipe, eu que sei, o envelope que é o sobre, eu que sei, coisas que foi collendo do francés, do inglés, do alemán, que tide cando escoitas, cando ouves a xente falar, diz, pero você que está falando portugués, ou está falando inglés, ou está falando francés, é simplesmente increíble. Para min foi moi especial facer estes 4 vídeos, facendo este reintegrando, por esa conexión tan grande que ten con esa parte do meu avó, da miña avoa, do meu vovó, da miña vovó, do país no que eles tantos anos estiveron, que me trouxeron esa cultura, coa que eu crescín, que eu gosto e que algún día agardo poder cumprir ese soño de pasear polos santos do meu avó, e ir a Secais, e ir a donde estivo no seu muiño santista, na Punta da Praia, enfin, un sinfín de lugares onde eles moraron, onde eles viviron, onde eles sentiron, eu que sei, todas as anécdotas que me contaron, estes vídeos son super especiais para mí. Fico moitísima agradecida que chegarades ata aquí, xa sei que é un vídeo longo, xa sei que é un vídeo no que non hai introdución, apenas hai cambios, paradas, mas era importante porque además este ano cadrou nun día tan sinalado que faino aínda moito máis especial pola miña conta. Obrigadísima de novo, ficarei sempre polo apoio, por chegarnos ata aquí, se llevestes o matapiollos para enriba ou para cima, que din eles, se gostastes, compartide para que a xente pois saiba o que é un xiló, porque amargan os xilós, porque a xente é unha amargada como un xiló, e outras tantas cousas que se falaron neste vídeo, que agardo que foran de interese, foran engraçados para todos vocês, que servan para aumentar o vosso conhecimento desa cultura, desa parte lusófona, dese case continente que é o Brasil. E dadelle o sinaliño, a campainha, para que o YouTube vos avise cando vayamos sacando un novo vídeo, e que agardemos que estamos aí a ponto de festexar ese aniversario do canal, da Gale, e agardamos poder antes disso publicar outro vídeo, e suscribidesvos se ainda non estades suscritos, pois para facer seguir medrando este proxecto, que xa vedes que ten moitísimo de parte emocional, non só polo que intento transmitirvos coas receitas, ou cos os vídeos de servizo público, ou con este tipo de vídeos, senón por esa parte tamén de vínculo emocional con a nosa cultura,
coa que crecín, na que me desenvolvín como persoa, pero tamén con esa outra cultura, con ese, esa outra parte lusófona, que sempre será parte da miña familia. Así que desfrutade do noso día, da nosa Galiza, da nosa cultura, expandide a outras rexións, aos outros países. E nada, feliz día para todos, para uns mellor que para outros, pero xa sabemos que hai que festexar igual, hai que celebrar a vida, festexar a vida e sempre manter o sorriso, a pesar de que por dentro, pois non sempre queiramos sorrir, porque a vida é así, non? Como dicíamos nun vídeo, xa xorarei a mañá, hoxe é día de sambar. Beixiños, xente, apertas, abrazos fortes para todos, feliz día, vémonos no seguinte, deica logo a todos.